a Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns. Patrocinan este programa. Que tal? Benvidos á Escola de Pais. Hoxe despedimos temporada e queremos facelo dunha forma especial, convidando a persoa que mellor nos pode falar e que mellor nos pode resolver as dúbidas acerca dos diferentes temas que fomos tratando ao longo de toda a tempada. Ele é Román Rodríguez, conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Benvido, moitas grazas por acertar a nosa invitación. Hola, gracias a vos por facelo. Tamén temos con nos hoxe a Esther López, presidenta de Agadís, a Asociación Galega de Dislexia. Benvida. Gracias. E tamén, como cada semana, temos con nos a Concha Lavid, directora de aprenderaeducar.org. Benvida, Concha. Hola, bien hallada. E unha vez máis tamén contamos con Julio Díaz, presidente de AMPE, Asociación Nacional de Profesores Estatais. Benvido. Hola. No programa de hoxe temos varios asuntos que tocar, varios bloques, xa que temos que aproveitar aquí a presenza do conselleiro, pero antes de comezar co primeiro bloque, quería, Román, que me contases un pouco cal é o balance que faz deste 2016-2017 a nivel de cultura e de educación en Galicia. Podemos falar de un ano positivo? Home, eu creo que todos os anos son positivos, obviamente sempre con problemáticas, con situacións que hai que resolver, con problemas que se poñen encima da mesa, pero o ano 16-17, o curso 16-17, de algún xeito marcou pois unha dinámica na cual estamos todos traballando e creo que foi moi positiva, porque se ven a coñecer unha serie de datos que falan moito e falan ben do sistema educativo. E cando digo sistema educativo non digo a Xunta de Galicia, a Consellería ou o Conselleiro, digo o conxunto do sistema que está integrado pois, por todas aquelas partes que participamos, non? A administración, por suposto, o profesorado, as organizacións sindicais, as familias, e creo que esos datos son datos relevantes, non? E que nos falan que temos avanzado cara a un sistema con máis calidade e cara a un sistema máis equitativo, non? E para iso creo que o mellor indicador, ou un dos grandes indicadores, pois ten sido e é pois as melloras que temos tido no tocante a contidos e a resultados no informe PISA, non? Estamos vendo como os datos van por unha dinámica moi positiva e un dato tamén moi significativo pois é a reducción progresiva do fracaso escolar. Eu sempre digo que non hai nada máis antiequitativo no sistema educativo pois que un porcentaxe elevado dos nosos xóvenes salgan á rúa sin ningún tipo de titulación ou sin ningún tipo de defensa cara aos grandes retos que van a ter, non? Nese sentido, pois estamos experimentando unha baixada moi notable do fracaso escolar, estamos implementando medidas e este ano se implementaron moitas medidas que van orientadas pois a reforzar todo o que ten que ver coa autonomía dos centros, todo o que ten que ver coa aposta por a diversidade, todo o que ten que ver tamén por o fomento da autonomía e do esforzo en todo o conxunto educativo, e creo que é moi difícil falar de un ano ou doutro, non? Estamos falando sempre dun proceso e temos que plantexar sempre unha secuencia temporal. E os últimos datos, eu creo que as últimas variables que coñecemos son positivas e, insisto, non son o resultado pois do acerto ou do desacerto da acción política, que tamén, en certa medida, ao fixar as liñas maestras, non? Pero son o acerto e o desacerto do conxunto da comunidade, de profesores, de pais, de familias, e creo que sanamente debemos estar orgullosos e satisfeitos pois do balance do ano 16, cos problemas que hai, que son moitos e variados, pero sí no sentido de que a senda que estamos tendo de millores resultados e de millores variables no carácter tanto de calidade como de equidade, pois en certa medida nos marca unha liña positiva e unha liña na que temos que seguir perseverando, porque obviamente, aínda que se ten feito moito nos últimos anos, queda moito por facer e queda moito traballo que facer, non? E creo que en ese sentido pois os datos son positivos e o que queda pois é agardar que o 18-19 todo o que ten que ver coas melloras en calidade se manteñan e todo o que ten que ver con melloras na equidade tamén se manteñan.
Bueno, fala vostede de que hai unha reducción no fracaso escolar a nivel Galicia, pero os datos de Eurostat indican que hai un 20% de fracaso escolar a nivel España e que a Unión Europea quere reducilo ao 2020 nun 15%. Vostede cree que eso será posible, que son alcanzables eses datos? Bueno, en Galicia xa estamos prácticamente no 15% no ano 17, cando o objetivo po ano 2020, pois é o 15%, non? Mais, os datos do último trimestre coñecidos, estamos unhas pequenas décimas por riba deste objetivo, non? Iso é importantísimo, non? E para iso hai medidas que, de algún xeito, están contribuindo a esa reducción do fracaso escolar, non? Por exemplo, unha medida que creo que é moi importante e que estamos vendo que está tendo boa acollida é a formación profesional básica, non? A formación profesional básica, de algún xeito, está dando salida a un número importante de xóvenes que, de algún xeito, se perdían no sistema, non? Moitos destes xóvenes na FP básica a utilizan como pasadera para seguir estudiando e outros moitos se titulan, teñen máis formación e de algún xeito salen á rúa, por decirlo de algún xeito, con unha maior formación e preparación, non? Hai outras medidas, todo o que ten que ver cos contratos programa, que as liñas de reforzo educativo, que antes se chamaban os planes PROA, que agora son os contratos programa para reducción de fracaso escolar, que en certa medida están orientadas fundamentalmente a impedir que ningún xoven ou que un menor número de xóvenes posible salga á rúa sin ningún tipo de titulación, porque iso os pode levar a itinerarios vitales complexos e difíciles. E España, no seu conxunto, pois, dende logo, non é de ningún bo exemplo no ámbito do fracaso escolar. E había unha gran brecha territorial, non? Entre as comunidades do norte, que teñen porcentaxes altísimas, non? Alguna comunidade autónoma, pois, preto do 30%, e as do norte, que temos unhas porcentaxes máis baixas. A media no seu conxunto de España era moi mala, non? Se está avanzando bastante na súa reducción, e Galicia, insisto, estamos xa prácticamente no objetivo do ano 2020, estamos falando de en torno a pouco máis dun 15%, un 15% en unhas décimas, e iso entendemos que obviamente é positivo e ten unha repercusión directa moi forte, pois sobre todo naqueles alumnos con maior dificultade de aprendizaxe, porque é moi fácil, de algún xeito, traballar educativamente con aqueles alumnos que van ben, que non teñen problemas, etc. Pero é moito máis difícil faceros con aqueles que teñen dificultade de aprendizaxe, de todo tipo, non? E aí é realmente onde temos que implicarnos poñer toda a carne no asador para que ningún neno se quede atrás, non? E estas medidas, como dixen, FP básica, contratos programas, etc., tamén en certa medida o que pode ser a implementación de novas metodoloxías de aprendizaxe, cuestións como poden ser a implementación das TIC, que fan co aprendizaxe sea máis atractivo, etc., deben levarnos a intentar que ningún xoven, ningún mozo se quede atrás, non? E iso para nós é unha liña estratégica de traballo e vamos a seguir insistindo nela porque entendemos que ten unha repercusión educativa importantísima, pero tamén unha repercusión social moi grande. Bueno, despois desta pequena introdución, quería comezar a falar do, digamos, o tema estrela que foi este ano do Pacto Educativo. Vimos sucesivas folgas en contra da LOMCE, en contra do decreto do 3+2, dicías inicialmente que estaba prevista para o mes de maio, pero finalmente aínda segue sen ser unha realidade. Julio, crees que se está demorando demasiado? Nos creemos, sinceramente, da nosa organización que vai a ser moi difícil que o pacto educativo salga adiante. Mais, nosotros creemos que a lei que hoxe temos vixente non se consensuou con nadie, que é unha lei que naide aceptou no seu momento, pero nós da nosa organización tamén decimos, é dicir, tú non podes desvestir un santo para vestir outro, é dicir, nós temos claro que o primeiro que hai que facer é, se tú queres chegar a un pacto ou derogar unha lei, poñer outra enriba da mesa. Eso está claro, é dicir, aquí na situación na que nos atopamos, no que todos os días escoitamos derogar por derogar, bueno, pois isto non funciona así. Teñen que chegarse a consensos e eu me temo que, vistos os últimos resultados, o pacto cada vez xa non xa moitísimo máis. Entón, nosotros o que decimos é vamos a seguir adiante poñendo en funcionamento todas as medidas que sea necesario. É necesario plantexar unha nova lei desde cero en que participemos todos,
pero eu creo que o pacto non está cerca, o pacto non está cerca porque as situacións políticas deste momento non permiten que haya un consenso, e menos en dos temas tan importantes como son a educación e a sanidade, que desde tempos inmemoriables é a arma arrochadiza política por excelencia. Entonces nós temos claro que eso é moi difícil, que é necesario, non podemos estar traballando con unha lei que parece que se cae hoxe e que mañá non se cae, e hoxe que consensuamos un pouquiño, mañá outro. Entonces as cesións que se están facendo agora tampouco son boas, é dicir, se tú para chegar a un pacto ao final tens que ir cedendo cada vez que te están apretando, eso tampouco é bo para a educación. Nosotros queremos que se poña unha lei en condicións en riba da mesa. Eu, en contestación ao que decía ahora o conselleiro, bueno, pues, por exemplo, os resultados de Galicia con respecto á educación teñen outros derroteros distintos que os que hai a nivel nacional. Nós, en eso, a Administración galega temos que agradecerlle que as medidas de recortes que se plantexaron a nivel nacional non se hayan aplicado en Galicia. É dicir, nosotros o tema das ratios non nos tocamos, nosotros o tema de sustitucións non nos tocamos, é dicir, temos o mellor sistema de sustitucións que hai a nivel nacional, acabamos de firmar ahora un acordo ca Consellería, e por eso digo, hai moitísimos temas que hai que consensuar, pero neste momento está claro que temos 17 sistemas educativos distintos, eso está clarísimo, e iso é o primeiro que temos que solventar, que os rapaces no noso país teñen que ter un sistema educativo común. Nós, además, somos unha organización que defendemos profesorado da pública a nivel nacional e creemos que non pode haber un currículum distinto dun rapaz de Galicia dun rapaz do País Vasco. Eso non pode ser. Os objetivos teñen que ser os mesmos. E hai que empezar por aí. O consenso pola educación ten que empezar, que temos que ir a un sistema educativo común. E a mí o de nacións de nacións pois me preocupa tamén a nivel de... O que si quería señalar aí, dende a óptica propiamente educativa, es que parece que llevamos 40 años, los hemos celebrado recientemente, que en este país entró una democracia y parece que no hemos aprendido nada y que seguimos ejerciendo la política en todos los puntos de nuestra vida, en puntos importantes como pueden ser, lo ha dicho ya, la sanidad o la educación. A mí fundamentalmente me preocupa la educación, entonces no entiendo cómo y por qué no son capaces de ponerse de acuerdo, y tal vez es porque habría que dejar los políticos a un lado y aplicar el sistema finlandés. Es decir, tenemos suficientes referentes en Europa como para saber que la educación es algo que se puede hacer, que se puede llegar a consensuar, pero de una forma que tienen que ser los agentes implicados. Por ejemplo, nadie se le ocurre en Finlandia discutir una normativa o una ley que sacan los propios profesores. Es decir, se reúne la comunidad educativa, profesores, padres, incluida evidentemente estamentos públicos como puede ser la universidad, y dictaminan qué ley o qué normativa hay que sacar. A los políticos no se les ocurre ponerse a discutir, porque es algo que han hecho los profesionales. El problema es que en este país parece que seguimos manteniendo vivas, y a alguien le interesa, no sé a quién, mantener las dos Españas. Entonces, no se ponen de acuerdo porque unos quieren meter unos temas que les favorezcan y otros que les... Y no se dan cuenta que en medio de todo eso estamos perdiendo unos chavales que tienen un futuro por delante, que es un futuro globalizado, que ya no van a tener que trabajar en Galicia o en el País Vasco, en Cataluña, que igual tienen que trabajar en Hungría o tienen que trabajar en Estados Unidos, y que lo que sirve es realmente que estén preparados, ¿vale? Que poco importa determinados contenidos sectarios que se quieran aplicar, porque en el fondo lo que subyace en que no exista un pacto por la educación es que hay determinadas personas que pretenden implantar contenidos y modalidades sectarias, y como si cada uno intentase arrimar el ascua a su sardina. Y eso es lo que me parece grave, que se esté jugando con el futuro de los chavales. Y llevamos 40 años y seguimos sin una ley de educación que sea... independiente de los poderes políticos o de los poderes fácticos, porque ya no sé qué poderes son los que intervienen ahí, pero desde luego no hay un interés por el alumnado. Esa es mi opinión desde la óptica de la calle, que es la que yo defiendo. Roman, tamén quería preguntarche, bueno, a raíz desto do pacto educativo, bueno, unha das protestas que había era as tasas universitarias, que dicían que había diferenzas de prezos entre comunidades autónomas. No noso caso, non conxélanse os prezos, non, para 2017 e 2018. Deberían reducirse os prezos ou, bueno, non sei, na tua óptica? Bueno,
en Galicia, creo que afortunadamente, e creo que tamén o puxo Julio encima da mesa, foron anos difíciles como en todas as comunidades autónomas, pero no seu momento se tomou unha decisión, creo que valiente, complicada, porque non hai que esquecer que houve anos moi complexos desde o punto de vista da xestión pública e que houve pois, que tomar medidas, algunhas moi drásticas, non? Moitas comunidades autónomas subiron, triplicaron o precio das súas tasas universitarias, dos precios públicos, todos o coñecemos por tasas, non? Galicia, nos últimos anos, nos últimos 5 anos, pois conxerou as tasas universitarias. Somos, afortunadamente, pois a comunidade autónoma onde é máis accesible o acceso á universidade. O coste dunha carreira en Galicia é 3 veces máis barato que en outras comunidades autónomas. E digo, vou dicir, diferentes colores políticos, Cataluña ou Madrid, non? Iso quere dicir que as familias galegas teñen máis recursos no seu bolsillo e menos recursos no sistema público. E iso non supuxo un recorte económico para as universidades, porque conxuntamente coa conxeración das tasas, o que se fixo no último plan de financiamento foi plantexar unha senda de crecemento económico de financiamento público de en torno a un 18% ata o ano 20, que é cando remata pois, este plan, non? Co cual se garantizou o financiamento público das universidades, se garantizou que as familias tuvesen os precios máis baratos para acceder, e con isto que pretendemos pois, é unha medida de igualdade de oportunidades. Básicamente que ningún neno ou nena, mozo ou moza xa, quede fora do sistema educativo por cosas económicas, non? É dicir, que non sexa unha barreira de entrada a parte económica. Se isto lle sumamos que nos últimos anos tivemos o aporte de bolsas universitarias máis alto da historia a nivel do Ministerio, e que tivemos tamén nas propias universidades puxeron en marcha medidas para causas sobrevidas ou outro tipo de medidas para facilitar o pagamento, e que incluso na Xunta de Galicia, con fondos propios, fixemos unha beca para aqueles alumnos que non chegaban ao mínimo exixido desde o punto de vista académico para participar no que son as bolsas estatais. Podemos plantexar, foi digamos a nosa liña maestra, que ningún alumno quedase fora do sistema de ensino superior da universidade por causas económicas, non? Obviamente, isto supuso que houvese que, de algún xeito, reforzar o aporte económico vía financiamento público ás universidades, non? E creo que, en ese sentido, pois, Galicia fixo un esforzo notable. Calculamos, se os precios da universidade en Galicia fose a media española, calculamos que habería un desembolso en torno a 20 millóns máis de euros das familias, non? Aí ese diñeiro se queda, entre comillas, nos bolsillos das familias, e irá para consumir, para facer outro tipo de gasto, non? Co cual se fixo un esforzo notable. Creo que foi unha medida que se dou, por unha parte, pois é unha medida social tamén, en certa medida, pero sobre todo que é un garante da igualdade de oportunidades, que facilitou que Galicia, afortunadamente, sexa e siga sendo pois, o sistema máis accesible dende o punto de vista económico para os alumnos. Bueno, fala vostede de que unha das intencións non é garantir o acceso á enseñanza a todo o mundo, incluso tamén unhas persoas con maiores dificultades. Precisamente hoxe temos aquí a Esther, porque, bueno, outro día, nun programa que fixemos sobre a dislexia, comentábanos que non existe en Galicia, a diferencia de outras comunidades, un protocolo de detención e intervención de, bueno, das persoas con dislexia, con disgrafía ou discalculia. Entonces, bueno, tamén supoño que Esther ten moito que decir nesto, pero preguntache un pouquiño por que non existe. Bueno, nós levamos uns anos traballando en protocolos específicos e en líneas de traballos específicos para aqueles alumnos que teñen necesidades educativas especiales, poden ser de iglesia ou poden ser outras moitas, non? E creo que aquí, antes nada, facer unha gran reflexión, non? É dicir, o sistema educativo, nos últimos anos, nas últimas décadas, foi capaz de crear pois, un camiño no cual pois, a inmensa maioría dos alumnos pois teñen igualdade de contidos, igualdade de propostas, igualdade de algún xeito de acceso a este sistema, non? Con independencia de que viva no Incio ou viva na Rúa do Príncipe ou en calquera outra rúa importante do país, non? Obviamente, ese camiño pois, é un camiño que ten pois, certa rigidez, non? Moitos alumnos teñen dificultades para seguir ese camiño xeral, non? Por diferentes motivos. E iso non nos preocupa.
nos preocupa moito e puxemos en marcha pois, nos últimos anos unha serie de protocolos pois, no ámbito do autismo, no ámbito do TDAH, noutros, digamos, de problemáticas educativas que de algún xeito están posibilitando que esos alumnos de algún xeito poidan estar en ese camiño xeral pois, con apoios puntuais, con líneas de traballo puntuais. Non? Obviamente, se fixo moito nos últimos anos, se fixo moito. Queda moito por facer tamén, non? E aí se está implementando pois, un sistema tamén de apoio directo pois, ao proceso educativo moi importante. Estamos a falar que prácticamente temos 4.000 profesionais, entre coidadores, PTs, AEDs, orientadores, que están, digamos, especializados en intentar que ningún neno se quede atrás, e que todos aqueles nenos, dentro das súas capacidades e das súas posibilidades, poida seguir dentro dese camiño xeral. Non? Obviamente, no ámbito da dislexia, como en outros ámbitos, por exemplo, no síndrome de Down, estamos traballando nestes momentos para facer protocolos, para facer liñas de traballo, para posibilitar dar unha atención máis personalizada e máis específica a cada caso concreto. Obviamente, é moi complexo, é moi difícil. Por qué? Porque cada neno ten unha realidade social, educativa e, se quere, tamén de diagnosis diferente. Non? E facemos un esforzo importante, que nunca é suficiente, pero que sí creo que estamos traballando nese sentido, de man de moitísimos colectivos, de moitísimas asociacións especializadas en atención á diversidade, que nos están prestando un apoio directo. Non? É dicir, o sistema público pode ter un gran coñecemento de moitas cuestións ou de como tratar determinadas digamos, aspectos da diversidade, pero seguramente as asociacións especializadas o teñen. Firmamos moitísimos convenios con moitos colectivos para que estes propios colectivos poidan participar nas aulas cos profesionais, poidan participar en cursos de formación cos profesores e haya unha interacción entre estes colectivos e tamén, por outra parte, pois, o profesorado. E tamén hai unha cuestión moi importante que é a formación do propio profesorado. Non? Temos moitos cursos orientados, basicamente, a favorecer a formación do profesorado en cuestións que pois a mellor lle son novas, porque no seu proceso educativo, é dicir, na formación inicial, pois non se topou con esas circunstancias. Un profesor de bioloxía, a mellor durante a súa formación, pois non tivo contacto pois, con esta realidade, ou con estas realidades, e son moi diversas e todas moi problemáticas. Non? Pois o que temos que facer é dar as ferramentas formativas ao profesorado, creo que o estamos facendo, obviamente, temos que seguir insistindo, para que o poidan facer. Igual pasa cos profesores de ensino primario. De feito, estamos traballando neste caso, cos decanos das facultades de educación para diseñar novos contidos que son importantes para que os futuros profesores, de algún xeito, sepan o que se van a topar na aula, non? Todos os temas de diversidade, de tratamento da diversidade, todo o tema que ten que ver con novas tecnoloxías, cos idiomas, etc., que, de algún xeito, están preparando aos futuros profesores para que poidan ter máis ferramentas para facerlle frente pois, ás dificultades que existen. Non? E aí, obviamente, eu sempre digo o mismo, a colaboración coa sociedade civil é fundamental, a administración non dá chegado a todas as partes, por iso hai moitos colectivos cos que estamos traballando e firmamos protocolos, creo que son públicos e notorios estes acordos que tomamos. Estamos traballando tamén nunha cuestión moi importante que queremos sacar, que é facer unha acreditación por competencias adquiridas dos alumnos con necesidades educativas especiales. É dicir, hai moitos nenos e moitas nenas que, bueno, por razóns a veces obvias, non? Pois non dan titulado. Pero é unha pena que non sexamos capaces de acreditar aquelas competencias que sí teñen superado no proceso educativo, porque lle poden ser útiles na súa vida posterior. Non? Pois queremos traballar en eso. É dicir, un alumno pode non rematar o ciclo formativo, pero a mellor ten adquirido competencias. Pois certifiquemos eso. Fixemos tamén, temos que fixar tamén itinerarios flexibles para adaptados ás particulares de cada neno. Pero, bueno, é un mundo tremendamente complexo, tremendamente diverso, e que, insisto, estamos facéndolle frente, pero hai que dar pasos progresivos, e creo que, en ese sentido, tamén unha das liñas de traballo que para nós é moi importante, porque entendemos que é, por unha parte, fundamental para evitar o fracaso escolar, que dicíamos antes, pero tamén é unha medida de justicia social, en certa medida, dar ferramentas a aqueles que máis o precisan. En unha sociedade tan competitiva como a actual, que dámolo ou non, tan competitiva como é a actual, e tan exixente como é a actual, temos que concentrar moitos esforzos naqueles alumnos con máis dificultades para que intentar que ningún alumno se quede atrás.
Esther, que demandades endegades? Porque outro día, bueno, unha nai que tiña un fillo con dislexia dicíanos que se atopan moitas veces desamparados con profesores que non saben como tratar o neno, como mellor non saben nin siquiera detectar que é disléxico. Que é o que demandades? Vale, realmente desde la Asociación Gallega de Dislexia sí que notamos eso. Todos los padres que se ponen en contacto con nosotros lo que demandan es ayuda. Ayuda porque no saben lo que hacer, ni saben ellos ni saben en el colegio, en la mayor parte de los casos. Normalmente se ponen en contacto también con nosotros cuando ya el niño lleva un atraso en relación a los compañeros de clase, ¿no? Entonces se ponen en contacto cuando les quieren obligar a repetir o cuando, bueno, pues ya el niño ya, aunque estamos hablando primero de primaria, ¿no? Que sería cuando se debería diagnosticar, pero aún conseguimos tener llamadas de padres que nos llaman con 14, 15 y 16 años. Sí. De niños chicos que no son diagnosticados. La dislexia en principio se tendría que diagnosticar en segundo o tercero de primaria como muy tarde, estamos hablando de 8, 9, 10 años. Lo que ha pasado un niño hasta los 16 ya, no voy a decir que sea irremediable, pero bueno, ya va a dirigir mucho su forma de vida y las opciones que al niño le queda o a la niña, ¿no? Entonces, nosotros hablando del protocolo, no creemos que sea la mejor opción, no nos oponemos a él, al contrario, si se puede colaborar, nosotros encantadísimos. Haciendo una reflexión de lo de la tasa del abandono escolar, es cierto que, bueno, pues Galicia, pues un 15%, estupendo, en España un 20%, pero realmente estamos muy lejos de la media europea, de lo que la Unión Europea exigía o pactaba para el 2020, que sería un 10%. ¿Qué ocurre? Que España partía de una base tan mala, que era un 30% hace una década, que evidentemente no se pudo pactar hasta un 10%. Entonces nos hemos quedado un objetivo bastante peor. Nosotros como asociación y como implicados, porque evidentemente desde Agadix la mayor parte de las personas que formamos parte somos padres de niños, somos hermanos de personas, somos adultos con dislexia, profesionales que tratan directamente con estas dificultades, pues evidentemente nosotros desde la asociación lo que querríamos, más que un protocolo, sería una norma estatal vinculante. ¿Esto qué quiere decir? Que los padres y los niños no se vean sin apoyos legales además, ¿no? Porque ya le digo que estamos viendo que hay muchos profesores que no creen en la dislexia, que les siguen diciendo a los niños que eso no existe o a los padres, y es una situación muy, muy complicada. Es más, yo creo que el sistema educativo no da respuesta a estos niños, el sistema educativo actual que tenemos. Pues porque necesitan unos apoyos y unos recursos que no se les está ofreciendo. Entonces, los padres normalmente lo que ocurre habitualmente es que ven que un niño va mal, que no avanza, que a veces le hacen repetir y sigue sin avanzar, que no le hacen las medidas de adaptación necesarias antes de la repetición, que eso es grave, porque evidentemente la repetición está ahí, pero sería el último recurso, o de los últimos recursos, ¿no? Entonces ya no hay un protocolo de detección temprana, eso es lo importante, ni un criterio de detección temprana. Entonces no hay un criterio de detección temprana, el niño no es etiquetado o diagnosticado, aunque siempre hablamos que lo de etiquetar no es adecuado, es cierto, no sería adecuado, pero no es adecuado cuando las cosas van bien. Pero si para mi hijo o para el hijo de cualquier padre con dislexia no se le están haciendo las adaptaciones adecuadas desde el sistema educativo y solamente se le hacen si está etiquetado, entonces sí que es necesario que se le etiquete. Diagnosticado, mejor que etiquetado. Etiquetado, diagnosticado, lo que queráis, como se llame. Que sepan que es disléxico, que tiene dislexia y que por tener dislexia tiene derecho a una serie de cosas para estar en igualdad de condiciones que los compañeros. Pero ten pues, esas posibilidades, es decir, hai un sistema, digamos, de orientación, é dicir... Pero non se cumple, señor consejero. Bueno, en xeral, eu teño que entender que si se cumple, pode haber algunhas cuestións nas cuales se poden mellorar, non me cabe a menor dúbida, non? Pero creo que o sistema educativo, a través do servicio de orientación e dos equipos específicos, van, de algún xeito, detectando e precisando as características de cada alumno, non? Moitas delas tamén tendo en conta, e habería que ter en conta, pois, hai, de feito, unha correlación co servicio sanitario, non? Para a cuestión máis específica. Tampouco, E despois hai, digamos, as adaptacións curriculares, que, obviamente,
hai un espectro moi harto de necesidades educativas especiales, non? Pero eu creo Las que adaptaciones curriculares en dislexia, que es lo que que me toca, no sería para A eso. xeneralidade é que já está contemplado nunha norma, no decreto do ano 11, non? E depois o protocolo o que nos posibilita... Vale, el problema de ese... Claro, pero o protocolo que nos posibilita é, oye, por unha parte un profesor que a mellor, ou un mestre, que non sabe como actuar nesas circunstancias, darlle unhas ferramentas, non? E despois hai que o tema da formación do propio profesor, non? Que é algo que a nos preocupa e que traballamos en esa liña. E os apoios que hai que dar. Claro, nós temos, insisto, que non son suficientes, pero temos 4.000 profesionales traballando en atención á diversidade, que é un número tremendamente elevado, con independencia de que hai que seguir traballando e perseverando. E poño outro dato encima da mesa que creo que é importante, non? E non é por poñer un macrodato que de algún xeito de cobertura, porque sempre hai dentro dese macrodato pois, circunstancias particulares ou exemplos particulares que nos fan dudar, non? Pero se nos collemos as estadísticas que existen, e sei que falar de estadísticas cando se fala de casos concretos, pois non é, digamos, a veces non satisface as persoas que o escoitan ou que están en ese ámbito, non? Pero nós temos en Galicia o 90% dos nenos con algún tipo de diagnóstico de necesidade educativa especial integrado no sistema educativo. Pero há unha diferencia altísima case unha comunidade autónoma. E iso é un éxito do sistema, do profesorado ordinario, do resto dos nenos tamén, das familias e tamén dos profesionais, porque hai un número importante de profesionales que están traballando en esa línea, non? E se a eso lle sumamos pois, a colaboración que suele haber con todos os colectivos, eu creo que estamos facendo un bo traballo conjuntamente. Que hai que mellorado, eu estou absolutamente de acordo en que sí, pero non de algún xeito poñamos unha visión, non digo que non sexa certa, pero tan pesimista sobre esta cuestión. Se fixo moito. Pero queda moito por facer. Realmente, puedo entender, perdón un momentiño, Esther, es decir, lo que de alguna manera estáis reivindicando es que, por ejemplo, en la universidad, a la hora de hacer un examen de acceso a la universidad o incluso de una materia dentro, a las personas con dislexia, discalculia, se les permite utilizar el ordenador, por poner un ejemplo, ¿vale? Es un protocolo que está así establecido. Perdonade só un exemplo. Sí. Nas tan famosas cacareadas reválidas, se cuestionou de que non había adaptacións pos alumnos con necesidades educativas especiales. Non hai. Nós fixemos, incluso, para alumnos cegos, catálogos, o sea, libros en braille. Bueno, yo tengo un niño de tercero e fixemos, pode ser un centro concreto, que en ese centro concreto sea así, habrá que informar, insisto, un centro concreto. Nós fixemos os alumnos con calquer tipo de dislexia, calquer tipo de discapacidade, ampliamos os prazos temporales, un examen ou unha proba era 10 minutos, aquí deixábamos 20. E chegamos a facer, e se fixeron, de feito, libros, digamos, en código braille, para que, por exemplo, os nenos cegos pudesen facer esas probas. É dicir, obviamente hai moitísimo que facer e hai moito que mellorar, pero non pensamos que se está facendo moito. Nas probas de bachillerato ou na antigua selectividade hai uns protocolos tamén para ter máis tempo, é dicir, hai cuestións que se van progresivamente mellorando. Claro, era un poco lo que quería señalar desde, por ejemplo, así como en temas como TDAH o autismo, puedo tener un mayor conocimiento porque me han surgido más casos de estos en nuestro gabinete, en el caso y una de las razones por las que evidentemente estás aquí, porque nos preocupa tanto a esta casa, a la presentadora como a mí, es que los problemas donde los haya se intenten solucionar. Pero sí es cierto que, vamos a ver, hay centros, yo te lo digo porque lo he visto, es decir, es algo que lo veo a menudo porque voy a los centros escolares cuando tengo chiquitos con problemas de conducta y demás, ¿no? Y te puedo señalar que si hay un protocolo que está súper conocido, o sea, que es conocido por el amplio equipo pedagógico de profesorado, es el de TDAH. Bueno, ¿te puedes creer que ha habido 2 centros, uno en la provincia de La Coruña, fíjate, y yo he podido visitar 40, ¿vale?, en este último año, pues 2 centros que no tenían ni idea de que había un protocolo específico, ¿vale?, uno de ellos, quiero decir, en la provincia de Pontevedra y otro en Coruña, que no sabían que había un protocolo para TDAH. Entonces, a mí me sorprendió, francamente, cuando vinisteis aquí y me decís que no había un protocolo para dislexia. Entonces dije yo,
Vamos a ver, no me cabía muy bien que eso fuese así. Escuchando al consejero tengo la sensación de que sí lo hay, pero que tal vez no está lo suficientemente desarrollado o conocido. Comentabais que lo ibais a hacer incluso a nivel nacional. No sé si a nivel nacional va a salir algo ya, por lo que antes apuntaba aquí el compañero, ¿no? Pero sí tengo claro una cosa, y fíjate, nosotros llevamos 3 temporadas haciendo el programa aquí en esta santa casa. El consejero, el señor Román, se ha prestado siempre a venir a atender nuestros ruegos, a atender incluso a aquellas preguntas incómodas que a veces le hacemos, como una que me queda luego por hacerle, porque además es una persona tremendamente sensibilizada y muy comprometida, desde el aspecto personal y desde el aspecto político. Y yo estoy segura que si este tema se le presenta, si habéis solicitado ya reuniones, aunque en el resto de España no se haga, como bien acaba de decir, por un lado, están trabajando los políticos y algunos de nosotros colaboramos en ello también, en la reducción, por ejemplo, de ese fracaso escolar, que somos de alguna manera ejemplo del resto de España, las inversiones, como bien ha contado, que se han hecho, o el tema de las tasas universitarias, es decir, hay una preocupación real desde la Consellería y me consta, y no estoy haciendo aquí apología de ningún partido, porque si no fuera así, no te quepa la menor duda que también lo diría, pero se está trabajando y se está trabajando bien. De esa manera yo pienso que si el consejero nos puede decir efectivamente si eso ya está contemplado, y si no, yo estoy segura, y uno de los motivos por el que esté hoy aquí la presidenta de Gadis es porque yo estoy segura de que lo vas a mirar con el máximo cariño y que este tema, si no es a nivel del Estado, sí a nivel Galicia, los niños con ese problema de disgrafía, discalculia o dislexia van a ser atendidos desde tu consellería. Nosotros... Se me perdona, se me disculpas, é dicir, xa comentei antes, nos últimos anos nos fixemos un notable esforzo no desarrollo de protocolos, non? Hai un decreto, hai un protocolo que desenvolve e fixemos protocolos, bueno, escondidos non poden estar, que están na página web, e mira que nos salimos a prensa a presentalo e a defender. Eso é verdade, quedas na presentación, Román. Eu teño que pedir a Consellería, tú sabes que nos propuxemos... Non me dirás que non están na página web. Propuxemos un protocolo de... Absolutamente, pero bueno... Hai que facer un curso para acceder aos protocolos da página web. Eu pediría ao conselleiro... O descoñecemento da norma non exime do seu cumprimento. Facer eso. Pero bueno, a ver, eu podo entender que hai algún... Hai unha plantilla de 30.000 profesionais. E obviamente eu estou seguro de que no centro educativo onde podes, por circunstancias, pois quizás non houbera en ningún momento pois un alumno con necesidades educativas especiales que non lle preocupara ese asunto. Porque nunca percibido a necesidade pois de formarse en TDAH ou de formarse en autismo ou no que sexa. Agora, nos últimos anos nos fixemos protocolos, algúns que foron pioneiros en España, non? O de acoso escolar, o de ciberseguridade, o de TEA, o de nenos, digamos, para que non haya discriminación de género, estamos facendo o de TDAH, estamos traballando con colectivos e asociacións, estamos traballando ahora mesmo tamén no de síndrome de Down. Obviamente, no de dislexia non temos ningún tipo de inconveniente, ao revés, vos pedimos colaboración, é dicir, creo que é fundamental que haya unha liña de traballo conxunta entre a administración e os colectivos. Por qué? Porque o que dixen antes, é dicir, a administración non pode chegar a todas as partes. Unha, non ten o coñecemento que teñen os colectivos, e os colectivos teñen unha capacidade de interacción coas familias e de coñecemento coas familias moito máis grande, co cual nós estamos absolutamente cas portas abertas a plantexar pois unha liña de traballo conxunta con vós, como plantexamos, creo que é público notorio, e non fago apoloxía tampouco, nin publicidade gratuita, con moitísimos colectivos deste país, co cuales firmamos convenios de todo tipo. Sin máis longe, vamos a firmar este xoves, bueno, aprobar no Consello da Xunta, pois coa ONCE, tamén un convenio que temos, é dicir, temos unha enorme cantidad de colectivos, de asociacións que traballamos directamente en todos os ámbitos, porque entendemos que é o noso traballo. Entendemos que debemos apoiar máis aquelas persoas que máis o precisan e que teñen necesidades educativas especiales. E, obviamente, tamén insisto, eu digo con toda a franqueza,
tamén temos que a veces ser conscientes de que non todos son nenos que teñen unha necesidade educativa ou teñen unha diagnosis son iguales e teñen dificultades e o que a mellor para un neno funciona para outro non. E iso é así, desgraciadamente é así. Entonces, olha, o que temos que saber que ter é poñer os medios, poñer os camiños, poñer as ferramentas. Obviamente, nunca van ser suficientes. E despois intentar, con todo o esforzo do conxunto do sistema, dende o profesor ata o conselleiro, pois intentar poñer pois, o noso grau de area para que este proceso pois, vaya adiante, pero que dixen antes, porque é unha ferramenta pois, de justicia social e que debemos facer. Ahora, insisto tamén, e quero ser claro, eso non implica pois, que haya pois, nun centro que descoñezan pois, unha ferramenta ou que a mellor pois, un recurso específico nun momento concreto pois, non será suministrado ou que haya unha diagnosis diferenciada ou unha percepción diferenciada entre unha familia, a mellor pois, o propio equipo de orientación. É dicir, cuestións concretas sempre vamos a ter e sempre saberá, non? E temos que ser conscientes deso. Agora, a nivel xeral eu creo que Galicia fai un esforzo notable e non o fai só a administración, o fai o conxunto da sociedade, non? E os propios colectivos, asociacións, etc., están aí para botar unha mau e son os nosos millores socios, E nós o que temos que facer é intentar pois, que ningún neno se quede atrás. E insisto, que pode valer para un, a mellor non vale para outro, pero eso é algo consustancial a situación, ¿no? Bueno, nosotros, pues encantadísimos, y nos da la opción de juntarnos, nosotros encantados. Pues nada. Aún así ya le digo que el protocolo está bien tenerlo, porque bueno, pues es una guía, evidentemente, y hay muchos profesores preocupados. El protocolo, por ejemplo, en el caso de TDA, que tengo más conocimiento, como te decía, ha ayudado a muchísimos niños. Claro. Es decir, no dudo que sea positivo lo que tú planteas, de que sea una normativa a nivel estatal, e indudablemente yo os animo a que luchéis por ello, algo paralelo, pero ¿no? sí, claro, exacto, pero podéis hacer algo paralelo porque el tiempo, tú lo has dicho antes, corre en contra de estos niños. Entonces es vital que cuanto antes se pueda hacer algo similar en esa materia. Y en este caso, aprovechando la presencia del consejero aquí y la buena disposición que tiene, ya te lo digo, tanto a nivel político como a nivel humano, ¿vale? Creo que es una oportunidad que no debéis desaprovechar. No, claro, por supuesto. Y que tal. Pero yo quería sacar con el permiso. Aprovecha, porque si no aprovecho, porque vas a quedar sin preguntar. Claro, exactamente. Mira, yo quería hacer una puntualización neste tema que para nosotros é moi importante. É dicir, nosotros entendemos o tema dos colectivos, como non o vamos a entender, pero desde unha asociación de profesorado, que temos unha representación importantísima a nivel nacional, eu creo que a nivel de consellería nos temos que pedir outra cousa, temos que pedir unha línea que é para nosotros foi unha satisfacción este ano que iniciou a Consellería de Educación e creo que ademais ten que profundizar nesta línea. Houve moitísima xente que non entendeu como plazas de AL salían a definitiva nun concurso de traslado. Nós temos que decir que levamos unha grata sorpresa nese tema. Creemos que a línea é esa, é dicir, donde hai que detectarse problemas é en infantil. E nosotros o que pedimos é hai que mandar profesorado definitivo a determinadas zonas, inda que compartan, inda que non nos somos partidarios de que itineren, ni que se muevan, pero sí que somos partidarios de que claro, sobre todo en centros de infantil que este ano empezaron a salir algunhas plazas de AL, creemos que é importantísimo que explica lo que es AL, que los padres no se enteran de... Claro, habláis en general y los padres no se enteran. A especialista sabe ben de que me refiero, audición e lenguaxe. Pero los padres no son especialistas. Claro, pero está moi ben ter protocolo, pero é imprescindible, o rapaz pasa moito tempo con nós no centro, moitísimas horas, entonces ten que haber profesorado formado nos centros, sobre todo nesas edades tempranas de infantil, entonces nós o que vamos a pedir ao conselleiro é tivemos unha reducción importante de profesorado, el sabe, non vou a sacar eu aquí números porque foi un tema a nivel nacional. Pero ainda así, somos a comunidade autónoma con mellor ratio profesor-alumno. Sí, eso, a costa do profesorado, que se nos subiu de 21 a 25 horas, pero non, eu creo que igual co conxunto das comunidades autónomas. Sí, pero creo que ese non é o debate é outro debate, é dicir, tivemos uns anos moi malos, creo que agora é o momento de empezar a recuperarse, eu creo que estas cuestións, sobre todo en atención á diversidade, son importantísimas, e ter un profesor da AL nun centro con 2 ou 3 unidades de infantil é primordial, porque se tú non o detectas nesas edades, podes ter protocolos, podes ter o que queiras, se ao final non hai unha persona que convive co rapaz moitas horas, está formado, está preparado, estamos perdendo moitísimo tempo con un rapaz que necesita... Pero eso es lo mismo como en el tema
tema de los orientadores, es decir, institutos, por ejemplo, con 800, 900 alumnos, con un solo orientador, es imposible. Y yo ahí me centro, por ejemplo, en el siguiente tema que quería tratar y que lo trato primero porque vamos a ver, esto, consejero, lo hemos hablado tú y yo, lo hablamos creo que en el mes de octubre, ahora quiero señalarlo porque después sabes que te comenté que me daban la razón las estadísticas y es algo que preocupa incluso a los que están en el grupo del Plan Nacional Antidroga, que es el tema del consumo de sustancias, vamos a llamar, y vamos a decir la verdad, de marihuana o de hachís en los centros escolares. Y que además vamos a decirlo y llamarle por su nombre. Es decir, el 80%, no lo digo yo, lo dicen las estadísticas, el 80% de los jóvenes entre los 13, dicen ellos, yo tengo que rebajarlo lamentablemente a 12, porque lo que veo en mi gabinete cada poco es precisamente este consumo, entre los 12 y 13 años, hasta los 16 es del 80%. Tenemos una juventud ahí, una generación que se va a perder y que vamos a tener que salir las madres a la calle como en su día salieron las madres de la heroína. Porque lo curioso es que tú y yo, que bueno, tú eres más joven que yo, pero en mi época se fumaba el típico Ducados, ¿no? Y hoy, bueno, en aquella no teníamos para tanto, vamos a ser claros, pero fumamos el pitillo. Hoy no se comienza con el pitillo, hoy se comienza con el porro. Y hoy se comienza con el porro en los centros escolares, mayoritariamente. Y lamento tener que decirlo, me duele terriblemente porque sé, primero, del esfuerzo que se está haciendo desde la Consellería por tratar de solventar el tema, pero está ahí. También lo lamento por los profesores, porque evidentemente yo estoy convencida que los profesores hacen lo que pueden, pero no dan abasto. Claro, pero no dan abasto, no pueden controlar todas las zonas oscuras o puntos, digamos, calientes del centro escolar, como no pueden entrar en los cuartos de baño, porque además me acabo yo de enterar, es decir, hace poco a raíz de un tema con un profesor, que dice que el profesor no puede entrar en el cuarto de baño. ¿Cómo que el profesor no puede entrar en el cuarto de baño cuando está sospechando que se está traficando con marihuana o con hachís en un cuarto de baño? Tenemos un grave problema ahí y tenemos el problema que tenemos que enseñar a los chavales a decir no. Ese es el primero. Pero después también tenemos que ver la fórmula de coordinar esfuerzos entre las delegaciones de gobierno correspondientes, ¿vale? La Consellería de Educación e incluso la de Justicia y Relaciones Institucionales, que depende la Policía Autonómica, la Guardia Civil, hacer un esfuerzo importante porque se erradique de los colegios y de las inmediaciones de los colegios a los camellos. Absolutamente de acordo, é que non podemos, que nadie pode estar en desacordo con eso, pero eso non é un pero problema hai que estar aí. Tanto educativo, porque non é un problema educativo, No, claro. é un problema social. Social, del E entorno, do orden claro, público. claro. E onde as familias Claro. Tienen mucho que decir e teñen que moito que hacer. decir, porque eu sempre fago unha reflexión xenérica e aquí fago públicamente, non? O sistema educativo, os profesores ou a administración, temos aos nenos 5 horas no centro, pero a 19 Los tienen más veces, más ser unha ciclos. guardería. non podemos sustituir a familia. Non podemos Estoy de ser unha acuerdo. guardería. Entonces, claro, aí eu creo que esa reflexión é colectiva, é dicir, oye, que os nenos pois se van os fines de semana cunhas edades cada vez máis temperáns, pois a facer uns botellóns e chegan ás casas como chegan. Fuman pitillos ou outras cousas nos recreos e tal. Oye, se un profesor o percibe, ten que avisar á familia, e a familia terá que tomar as medidas pertinentes. É dicir, se fora do recinto educativo nunha rúa, pois hai un trapicheo, a policía, os municipales, quen sexa, os corpos de seguridade teñen que tomar medidas. Con todo el cariño, entendo con todo el cariño, los profesores e incluidos las direcciones de centro, hay muchísimas veces que tienen miedo a enfrentarse al problema que tienen dentro, porque entre otras cosas no se les dan las armas o herramientas, perdón por la expresión de armas, las herramientas necesarias, ¿vale?, para poder luchar contra ello. Yo he visto centros escolares donde saben qué niños están traficando, porque además utilizan a los propios niños. Ahora la última modalidad es, el camello está fuera del recinto escolar, pero ha cogido al niño, ¿vale?, y lo ha transformado
en su medio Pois de distribución. Aí ten que, claro, o que sepa pero, eso, ten claro, que ir directamente á policía ou se á ha ido, Guardia Civil. Conselleiro, se ha Directamente. ido. Conselleiro, se ha ido. Claro, pois entonces se Se ha a ido, policía Noso ou a Guardia Civil Aí non está. toma medidas, Se ha ido, o profesor non pode facer nada. Temos un problema que eu vou poñer encima da mesa. Noso profesorado, eu casi tiña que estar calmaos así detrás, porque eu vou poñer un exemplo encima da mesa, pero se digo que nós temos un problema. É moi grave deso que Sí. me dirís, é dicir, Sí. se hai unha denuncia dun Sí. profesor Sí. respecto a que entende que Hai pode haber denuncias de padres, esa situación incluso. ou de un pai. Exacto. Oye, se é un pai terá que denunciar á policía e ao seu fillo. Eu vou poñer un exemplo. Eu creo que aí era unha cuestión de orden público de primerísimo Importantísima, nivel, efectivamente. que hai que tomar medidas Exacto. claras É e un contundentes, porque senón mira, é... Pero tema os social. profesores coñecen a No, realidade pero mira, un tema dos social centros. importante. Un rapaces de excursión en Barcelona colleron trapicheando con droga. Esa además está aí porque ao final acabou como acabou. O profesorado, que iban dos profesores acompañando, claro, tú levas unha excursión, se un se ven, non queda un solo ali, é un problema importante. Bueno, pois meteron os rapaces nun taxi, pagaron o taxi, mandáronos para, digo ademais, para a miña provincia, para Lugo, pois eses profesores acabaron no xuzgado. Entonces, por eso digo, non é un problema da administración, é un problema social, é Por quen dicir, denunciou os profesores? os pais. Os pais. No, Entonces, no, pero nos, fíjate Sí, que... no, no, claro, sí, por eso digo que fíjate, nos chegamos a unhas situacións pero, Julio, donde fíjate, moitísimo, claro, Pero fíjate tienen que miedo, razonamento pero é que os profesores perverso. tienen miedo. Sí, sí, Que razonamento tienen perverso miedo. os pais non queren sair acabamos de de ter. excursión con rapaces, Sí, sí. Sí. os propio Sí, sí. profesorado, Los profesores tienen miedo. Miedo a un expediente, No, o tienen profesor, miedo o que ten a que acabar facer en el juzgado. O O sea, profesor, tienen como miedo. calquer ciudadano, e eu iso digo claramente, como calquer ciudadano que entenda ou que vexa, ou que percibe, ou que sepa que un neno ou un adulto está facendo unha acción delictiva, tráfico de drogas, ou que sexa, xa facemos, ten que denunciar e ten que actuar quen ten que actuar. Se ha hecho. Clarísimamente, Sí, sí, no, no, que clarísimamente, sí, sí, que estamos está falando claro. dunha cuestión moi Sí, seria, moi non estamos grave, falando efectivamente. de copiar en un exame, No, que exacto. tamén é serio, non? E que aí é onde ten que o profesor ou a inspección actuar, estamos Sí. falando dun delito, Sí. dun delito con A ver, consecuencias graves, co cual aí ten que actuar Nos a creemos que policía. tampouco podemos centrar o problema nos centros educativos. Noso, No, é un problema noso social, profesorado é un problema sabemos social. o que temos nos centros educativos. Eu como docente, nos decímoslo moitísimas veces, cando un rapaz con 13 anos chega cun coma etílico a un hospital, hai que chamar a seu pai, hai que chamar a donde hai que chamar. Cando chega por segunda vez, pois ese pai ten que ter unhas responsabilidades Estoy de acuerdo importantes, contigo entonces totalmente. non vamos a botar todo en Totalmente. riba. No. Bien. Hai que empezar Totalmente primeiro de socialmente, que naide pode decaer Totalmente. das súas funcións. Al punto que tú sabes, vamos a ver, en Concha, nuestro remata, gabinete... que se nos acaba xa o vale, tempo. no, pero la última palabra siempre para el consejero, por favor. No, ahí lo dejo. Yo lo único que Vale. pido es que desde que se intente por todos los medios, desde la Consellería, coordinar con los distintos organismos oficiales para que esas situaciones no se produzcan. Y yo, desde luego, por mi parte, me comprometo a que todo conocimiento que tenga de consumo en un centro escolar lo voy a poner en comunicación, tanto de la Consellería como de las autoridades competentes. En eso tenéis mi palabra de honor. Claro, é que iso que dis ti, teno que facer todo profesor ou toda persona, calquer persona adulta que vexa un neno facendo, un neno ou non tan neno, facendo unha acción que sexa delito, ten obrigación de poñer un coñecemento de quen compete. E se falamos de menores, moito máis. Co cual eu creo que aí o problema é que a veces a sociedade descarga no sistema pois a súa responsabilidade. O que o dicía Julio, creo que dicía ben, é dicir, se ti un neno de 13, 14 anos, de xeito reiterado, pois identificas un comportamento pois que todos os fines de semana te chega en situacións, tens que tomar medidas ti na familia. O profesor tamén, se un profesor ve que o alumno lle chega en, digamos, en malas condicións ao centro, ten que denunciado. É o seu traballo, e se fai. E aí entran servicios sociales, e entran a Fiscalía de Menores, e entra, pois, quen ten que entrar. Pero, claro, cada un no ámbito da súa responsabilidade. E, por suposto, é fundamental que haya unha implicación do profesorado cando detectan ou perciben esa cuestión para denunciar a quen ten a competencia de impedir que iso suceda. Bueno, damos entón aquí por rematado o programa de hoxe, o último da temporada, no que tivemos a oportunidade de falar co Conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, Román Rodríguez. Moitas grazas por estar hoxe con nós. Gracias a vos. Moitas grazas tamén a vos, Concha, Julio, Esther, por estar aquí connosco. Bueno, a vos despedímonos xa ata a seguinte temporada, vémonos xa moi pronto, disfruten das vacacións.
a Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns. Patrocinan este programa.